Bueno, moi bons días a todos. Estamos hoxe na quinta edición da Festa da Sidra. Como podedes ver, pois temos aquí a Plaza do Concello repleta de visitantes, de xente que nos ven a acompañar. Eu levo desde as 11 da mañán que tuvemos a visita da Conselleira de Medio Rural, Ángeles Vázquez, que nos veu, bueno, eu lle pedín que nos acompañase hoxe aquí para apoiar e para saudar a todas as persoas que fan posible que esta festa se faga ano a ano, non? Ao final o éxito e o importante daqui é a xente, todas as persoas que teñen os seus lagares e que queren vir aquí a traer o seu produto, non só xente de Galicia, e eu creo que por eso tamén, se cabe, pois temos que ser millores anfitrións. Temos xente de Asturias, xente de Cantabria, do País Vasco, e moitos galegos, moitos estradenses, e temos que aproveitar pois o día. Ademais temos un día magnífico para convertir esta festa non só nunha festa gastronómica, que tamén o é, e temos potenciar, sino unha festa tamén cultural, non? Queremos que sexa unha festa de intercambio. Hai quen non entende pois que hoxe podamos ter aquí, como vedes, un grupo tradicional galego, e a vez pois podamos ter tamén un grupo pois que sea de folclore andaluz ou de calquera outro tipo de comunidade autónoma. Bueno, estamos a celebrar a quinta feira da Sidra na Estrada, e o porqué de celebrarla é debido á alta produción que temos dentro das fincas aquí no contorno deste concello. Ahora mismo temos en produción sobre 120 hectáreas, todas específicas e con certificación ecolóxica. Iso está nos abrindo un mercado que ahora mismo somos o potencial máis importante que hai en ecolóxico e en mazán de sidra. Llevamos colaborando con esta feria desde sus inicios, ya venimos hace 5 años. Nos encanta la experiencia desde el punto de vista de que, bueno, nosotros somos asturianos, desde luego, que es una zona típica, una zona en la que la sidra se consume y se consume de forma distinta a la que se consume en otras zonas, como el País Vasco, puede ser Galicia o Cantabria, y siempre resulta interesante desde el punto de vista de que entras en contacto con otras formas de entender el mundo de la sidra, siempre puedes aprender algo y desde luego es una forma de expandir tu producto y de darlo a conocer en una región tan cercana como es Galicia, puesto que nosotros estamos muy cerquita de Galicia y que es productora de manzana. También nosotros compramos manzana en esta zona. O que temos é que intentar potenciar a feira, a festa, darlle valor engadido e, sobre todo, apoiar ao traballo que están facendo esta xente, que é un traballo extraordinario, non? Fai 5 anos non había ningún lagar na Estrada que producira sidra, producíamos prácticamente 1 millón de kilos de mazán e a vendíamos toda íntegramente porque non había quen a transformara, e o noso objetivo e o noso reto era conseguir incentivar que esos pequenos produtores que estaban aí latentes puderan producir a súa sidra e aportar ese valor engadido que é a venta do produto terminado. Creo que estamos no bo camiño, estamos conseguindo, eu creo que un éxito importante. Hoxe xa son moitos produtores que nos acompañan aquí. Hai algún lagar que xa está producindo máis de 30.000 botellas ao ano, lagar estradense, que está exportando o seu produto prácticamente todos os recursos do mundo, que ten a súa produción vendida o 50% no mercado americano, e iso eu creo que en gran parte é polo empuxe e o dinamismo desta festa da sidra. Por que a feira? Danos lugar a poder invitar a clientes nosos, vascos, asturianos e cántabros principalmente, que son en parte compradores e veñen con nos a axudarnos a facer esta feira, traendo produto elaborado en esas diferentes regións para competir con nos aquí. E a nosa aspiración é todavía seguir a máis. Temos demanda sobre 500.000 kilos que non damos todavía producido, especialmente con empresas que fan mostos bios. O futuro penso que está asegurado. Cando eu empecé, que foi un pionero
e vendín as 14 vacas de leite que tiña, empecé a plantar maceiras, alguén dixo que eu estaba tolo. Eu vía que o futuro do leite era moi corto, todavía sigo vendo moi mal, e innoveime e puxo maceiras de sidra. Moita xente foi a copia miña, e gracias a Dios temos agora aí 120 hectáreas que están en produción. Temos 21 hectáreas en maceiras en ecológico, facemos sobre 30.000 litros de sidra e o resto vendemos la mazán. La calidad de la sidra, lo que está claro es que el tipo de sidra es totalmente distinto. En Asturias, los parámetros que utilizamos para valorar la sidra son totalmente distintos a los que se utilizan en otras comunidades autónomas. De hecho, el proceso de elaboración y el embotellado es distinto. Nosotros embotellamos la sidra mucho más tarde, por ejemplo, que en otras comunidades autónomas. Y entonces la consumimos de forma distinta, ¿no? Para nosotros es muy importante el escanciado, la temperatura, la forma de servirlo. Vemos que en otras comunidades, por ejemplo como en Galicia o el País Vasco, no se escancia la sidra. O sea, el proceso es totalmente distinto, ya desde la elaboración, desde el proceso de embotellado hasta el proceso de consumo. El público asturiano o el consumidor asturiano es muy exigente desde el punto de vista del servicio, de cómo se sirve la sidra, de temperatura, la forma de escanciar, y entonces es un mundo totalmente distinto, ¿no? Pero bueno, pienso que es muy importante, ¿no? El compartir y el aprender un poquitín de lo que hacen los demás, y el dar a conocer tu forma de consumir la sidra también, ¿no? Porque bueno, es moi importante. Bueno, é o primeiro ano que veño aquí, bueno, está ben, vexo que isto que é unha cousa que se debía facer en moitos lados, igual, porque trae xente, mas é unha forma de distraerse un pouco. E o día tamén se presta, aunque parecía que non iba a estar tan claro, pero bueno, ahora ponse ben isto. A ver, una característica del consumo de la sidra en Asturias es el escanciado. Escanciar consiste en servir la sidra levantando. Es muy importante la posición del cuerpo, hay que levantar la botella lo más vertical posible, y uno de los aspectos más importantes es conseguir que el chorro de sidra caiga verticalmente sobre el borde de vaso, de forma que la sidra, al golpear el vaso, no caiga sobre la sidra que ya está dentro del vaso. Sí, en Asturias se valora tantísimo el escanciado que hay concursos de escanciadores, en los cuales se valora el estilo, se valora la forma de escanciar, se valora la cantidad de sidra escanciada en cada culete. Un vaso de sidra se llama culete. Se valora también el tiempo que se utiliza en escanciar una botella entera, y hay como una Champions League de escanciadores, y mi hija de hecho ha participado en varios en el lugar donde vivimos y ha ganado alguno de ellos. A sidra é un dos nosos produtos máis patrimoniais dentro da nosa gastronomía, algo que tiñamos que recuperar hai moito tempo. Toda esta feira supón un logro colectivo de toda a Estrada en apreciar o noso, non só nos produtos autóctonos, senón tamén en saber transformalos. Ademais, é unha bebida riquísima, moi saudable, ecolóxica, e que di unha vez máis do tremendo potencial que temos o noso pobo para poder producir cousas facilmente logo exportables e que lle poidan gustar a todo tipo de persoas que polo mundo adiante consumen sidra. Animaría a todo o mundo a beber sidra con moderación, iso sí, é unha bebida moi rica, moi saudosa, moi fresca para o verán, e ao final pois unha forma máis de ser felices. Así que saúde a todos, parabéns aos organizadores da Feira da Sidra da Estrada no ano 2016, e que todos xuntos, que tamén é moi importante saber estar xuntos, poidamos degustar toda esta sidra que hoxe nos ofrecen estes maravillosos produtores. Fabulosa, é inmellorable isto, moi ben, está precioso. O donativo que aportamos os elaboradores, empezamos con 1000 botellas o primer ano,
1.500 o segundo, 2.000 o terceiro, sucesivamente hasta oeste, que temos 3.000 si chega, senón ainda hai máis nas bodegas. O que queremos é que con 5 euros a xente se farte de probar sidra e marche contenta para a súa casa. Creo que ese éxito colectivo yo temos que agradecer a aqueles pioneiros que nun día pois quixeron vir a falar comigo para que eu apoyase unha iniciativa que puxeran valor a sidra, e creo que hoxe, 5 anos despois, eu me sinto especialmente orgulloso de ter contribuído na xusta medida a que esta festa sexa un éxito. Temos que seguir avanzando, temos que seguir traballando, ano a ano a festa se vai consolidando e vai adquirindo unha maior dimensión, e eu estou convencido, seguramente ca resposta que temos do público e ca implicación que temos da organización, da asociación tamén de maceiras e sidra, e sobre todo pois co compromiso tamén das administracións, vamos a conseguir que a Festa da Sidra da Estrada sexa un dos referentes no ámbito gastronómico e cultural de Galicia.